Galicia en Xogo, a información olímpica con Toni López García. Que tal? Moi boas, benvidos e benvidas a este espazo de información olímpica aquí na sintonía da Radio Galega, na emisión convencional todos os sábados ás 11:30 da noite. Tamén nos poden seguir, lembren, a través do podcast ou da nosa canle de YouTube dende esta temporada. Hoxe imos comezar falando de tenis de mesa, porque esta semana que chega comezará en Granada, aquí en España, o Campeonato Mundial de Tenis de Mesa Paralímpico, coa presenza dun galego do olímpico, Alberto Seoane, que buscará evidentemente subir no ranking mundial nunha boa oportunidade de disputar un campeonato do mundo aquí na casa, aquí en España, e creo que xa é en Granada, a poucos días de botar a andar neste campeonato do mundo 2022 o tenista coruñés. Hola Alberto, que tal? Boas noites. Hola, que tal, Toni, a toda a audiencia? Sí, aquí xa estamos en Granada, que chegamos onte polo mediodía. Nada, uns días que estaremos por aquí antes de comenzar o campeonato. Aquí non vai falta aclimatarse, non é como cando tens que viaxar a Indonesia ou a Asia para xogar. Aquí é bastante máis sinxelo. Sí, aínda que, bueno, Granada co clima tan bo que ten, que temos, non sei, 25 grados, estamos en camiseta, pantalón corto polo día que fai sol, non se parece moito o clima galego, pero sí, é moito máis doado, porque ao final con nada, en 2 horas 3 horas dende a casa estás aquí, entón a verdade é que é unha comodidade. Este ano non nos podemos queixar tampouco en Galicia, na Coruña, da temperatura. De momento estamos en novembro, ainda non chegou o frío, tampouco te me queixes xa, Non queixo este ano, non, a verdade é que non, nin a chuvia tampouco, que tamén tivemos un clima moi bo, pero bueno, o de aquí ainda é mellor. É diferente, evidentemente, claro que é diferente. Alberto, como chegas a este campeonato do mundo? Pois a verdade é que bueno, chego nunha forma bastante boa, despois de un ano difícil, xa que ao principio de ano, bueno, collín o COVID ao final do 2021, despois ao principio deste ano tamén, bueno, tive unha operación, despois en febreiro tuve un accidente, un atropelo dun coche que me tivo un traumatismo craneal e fastidiado o ombro, entón, pois a verdade é que foron uns meses difícil, estiven como 3-4 meses en poder competir, e despois, bueno, conseguí a clasificación para o Mundial pois na última oportunidade que era o Campeonato de Tailandia, a verdade é que, bueno, paso a paso, a verdade é que, bueno, na última temporada pois chegou bastante ben, digamos, dos últimos meses, pois sí, con unha boa forma, tamén podendo xogar co Club do Mar os partidos de Liga, acadando uns bons resultados, así que chego con confianza para poder facelo ben. Estar neste Mundial era un dos principais obxectivos, non desta temporada 2022, e máis, como decías, tendo en conta como rematou o 21 e como comezaba en canto a lesións e problemas este ano do 22. Sí, a verdade é que sí que tiñamos, bueno, pois a competición importante, no? É o Mundial, por sorte ao final conseguimos clasificar tamén ao Mundial. Bueno, é unha das competicións que dan, bueno, dereito ás becas do Comité Paralímpico, tamén un campeonato que dá moitos puntos para a carreira de chegar aos Xogos de París, que ao final é o que temos todos en mente, que será o 2024, o sea que 2023 é un ano moi importante, xa ao final do 22, entón, bueno, unha cita ineludible que perdela pois sería, bueno, bastante problemático, xa que ademais, bueno, tamén moi asustado, perdíme a de Tokio, entón, pois ao final, pois tes que xogar e por sorte, pois pudimos clasificarnos e estar aquí. Que peso sacache de riba cando conseguías a clasificación, como decías, na última oportunidade en Tailandia, para estar no Mundial, ademais especial na casa? Pois a verdade é que é unha sensación boísima, non? Porque era complicado, porque sabías que había que facelo ben, era un grupo complicado, que me xogaba con 2 xogadores que están similar no ranking, bueno, camín, un pouco por riba de min, e que tiña que ganar sí o sí, entón tes toda a presión. Tamén a cousa boa é que dependes de ti mismo, non? Que non tes que xogar tampouco co número 1 ou co número 2 do mundo, senón que son xente do teu nivel, e que se faz ben te clasificas. Pero a verdade é que comezaba bastante mal o torneo de Tailandia, tiven 2 sets abajo co
con un chileno, e se perdía ese partido prácticamente xa me quedaba fora pola carreira polo Mundial. Remontei e ao final, pois, a verdade é que conseguín poder seguir adiante, ganar máis partidos e conseguir a clasificación. E eso, pois, sabe, como xa decía antes, non? Despois de perder Tokio, pois perder un campeonato do mundo sería a verdade que bastante fastidioso, non, para min, e por sorte pois puiden conseguilo. Moi contento tamén, entón xa preparando a competición, porque senón quedan uns meses que, digamos, un pouco valeiros, non, na cousa deportiva, digamos. Un mundial sempre especial, sempre unha gran oportunidade, e faise máis especial cando un xoga tan preto da casa, cando un xoga en España, aquí a nada, a 1000 kilómetros da casa. Pois sí, a verdade é que é unha gozada, non, poder xogar na casa, porque tamén, ao final as comunicacións son moito máis doadas, tes por sorte, hai un Santiago-Málaga directo de avión, entón, pois, amigos familiares que vendrán desde Galicia, outros amigos que teño por Andalucía que tamén acercaránse aquí a Granada, polo tanto, pois, unha cousa moi boa que podes ter a familia e amigos pois por ali, así que moi contento e, a afición sempre é un plus, non? Para poder acadar os resultados mellores. Non sei se tiveche tanto apoio algunha vez nunha competición internacional, seguramente non, non? Non, ao final, en algúns sitios caes en gracia, non, a xente dese sitio, pois a verdade é que a veces vai da man, non? Por exemplo, en Río nos Xogos Paralímpicos, cos brasileiros e tal, igual que cando xoguei contra o tailandés, pois sí que tiña afición do meu lado, non? Tiña 5000 persoas do meu lado, foi unha gozada, non? Pero porque deuse así, non? Entón, caes en gracia e consigues, pero se non de normal, pois non tes o apoio que vamos ter, que esperemos ter aquí en Granada. Responsabilidade, nervios por xogar na casa, máis presión, como afrontas este Mundial 22? Non, afronto con moita ilusión, con ganas, pero sen ninguna presión. A día de hoxe son número 10 do ranking mundial, polo tanto hai 9 persoas que teñen mellor ranking, polo tanto que eles teñen máis presión que a min. Entón, pois, eles son os que teñen a presión. Eu vim aquí a facer o mellor posible, a loitar polas medallas, e xa está, non? Tamén ao haberme perdido os xogos de Tokio, pois, xa está clasificado e con moitas ganas. Pero, sen presión, que teña máis xente mirando, que estea xente que te veña a ver, non dá, para min non é presión, para min é alegría, é confianza, é apoio, entón moi contento, a verdade. Decíalo, un mundial deportivamente importante, pero tamén económicamente, non? Porque entrar nos plans de axudas e poder económicamente financiar o camiño, ou que agardemos sexa o camiño cara a París 2024, sempre é moi importante. Sí, claro, ao final un deporte minoritario, deporte paralímpico, todos os deportes paralímpicos son deportes minoritarios, calquera do que collas, entón, pois, a gran parte axudas públicas, non? As axudas públicas son todas en base a resultados, a maioría, dende as axudas do Comité Paralímpico, as axudas da Federación, as axudas da propia Xunta, todas van enfocadas ao rendemento deportivo e os éxitos deportivos. Entón, se tes resultado, pois, tes axudas, se non tes resultados, non tens axudas. Así que, que o que tes que facer é facelo ben, e así, pois, coller, non? Entón, casi máis a presión si que tes así polas axudas que doutra parte. Necesitas algún resultado no Campeonato do Mundo para poder acceder ás axudas, ou simple presenza xe é suficiente para poder estar? Depende de cada administración, non? Para algunhas administracións coa presencia xa tes, con outras, pois, o Comité Paralímpico, se non consigues unha medalla, pois é como se non existeses, a desgracia, non? De que hai, de que tamén o nivel paralímpico en España é moi alto, as axudas están cada vez máis cortas.
entón pois sí que dependes moito dos resultados para poder facer as cousas. A ver, soñar coas medallas é posible, Alberto? Sí, a verdade é que, bueno, vamos a soñar polas medallas, porque é o que sempre o que estamos, non? Cando xogamos un campeonato, vamos a loitar polas medallas dentro do primeiro momento e o que acadamos, non? Ao final é conseguir meterse nunhas semifinais, sempre o partido de cuartos é o máis complicado, non? Porque en teoría se todo vai ben, eu creo que podemos estar en cuartos de final, despois en cuartos de final sí que polo xeral, non, se non hai ninguna sorpresa, vaiche tocar con un dos 4 cabezas de serie, con un dos 4 cocos da categoría. Ese partido, se estás inspirado, pois, bueno, te metes nas semifinais e estás na pomada, se non, pois, bueno, é o deporte, non? Pero sempre estamos pola loita das medallas, que ao final o subir ao podio é o que todo deportista busca. Vas competir só na categoría individual, isto a que se debe? A non participares no cadro de dobres por cuestións físicas ou por outro tipo de cuestións? Non, cuestións técnicas, digamos, os dobles. Antes hai a prova de equipos que se podían xogar 3 ou 4 xogadores, digamos, o adestrador pois cambiaba en función do partido, ou podías xogar tú a categoría de dobles, se xogaban 2 individuais e un dobles, un pouco similar ao que era un pouco a Copa Davis o sistema. Entón pois había máis de 2, podían ser equipos de 3 ou 4, os que digamos, porque ti te clasificas individualmente. E agora internacionalmente quitaron esta prova e puxeron os dobres. Entón nos dobres xuntan categorías. Entón pois o adestrador considerou que a parella que debías éramos 3, con outro dos componentes, o que había quedado eu campeón do mundo en 2017 por equipos, outro xogador campeón do mundo, do último campeonato do mundo individualmente nunha categoría superior. Entón, como xuntarse categorías, pois o adestrador considerou que a mellor parella era os outros dos xogadores, e como só pode haber unha parella por categoría, pois entonces a mí tocoume quedarme fora. Bueno, decisión técnica que hai que collela e non se pode facer máis. O ano importante vai ser 2023, pero no camiño cara a París, que importancia ten este Mundial, Alberto? Pois o Mundial ten moita importancia de cara a puntos, non? Dá moitos puntos para esta carreira, non dá praza directa, porque praza directa o que dan son, digamos, os torneos continentais, non? O sea, o Campeonato de Europa, o Asiático, cada un do seu continente, esos son os que dan praza directa. O Campeonato do Mundo non dá praza directa, pero sí que dá moitos puntos, sobre todo tamén o que falábamos das axudas que nos fan falta para poder facer a carreira, non? En poder ter a financiación para poder dedicarle máis horas ao adestramento, menos ao final a actividade profesional que temos que facer tamén, porque só do tenis de mesa non se vive. Porque para irmos ou para que quede un pouco claro máis ou menos como haberá que andar no ranking para estar nos xogos de París, Alberto, un pouco que cálculo faste máis ou menos? Sí, eu fago, depende, que ainda non se sabe as prazas que van a sacar, o sea, cantos, digamos, entran o que se chaman os slots, canta xente vai entrar, pero, bueno, eu calculo, por exemplo, eu creo que a día de hoxe eu podería estar dentro dos xogos. A día de hoxe estou desde o mundo, justo sacaron onte o último ranking, andaba de 10 do mundo, subir a 3 postos por unhas correccións do ranking, entón eu creo que na posición de agora estaría dentro, pero bueno, tampouco nunca se sabe exactamente. Bueno, hai que intentar mantela ou mellorala no que queda aquí a París, que quedan moitos. O primeiro paso vai ser este Campeonato do Mundo. Despois do Mundial, pecha a temporada, toca descanso. Bueno, como digamos, hai diferentes temporadas, non? Temos a temporada, digamos, internacional, non? De deporte paralímpico, que esa sería a que estaría pechada, pero, sin embargo, xa dende fai un mes comezamos a temporada de co-club, a temporada de Liga, na Liga, sí, que na Liga o Club do Mar, e xogamos con deportistas en discapacidade. Unha liga, digamos, do meu equipo soy
son o único con discapacidade, xogas na túa categoría por nivel, non? A que ademais o ano pasado conseguimos o ascenso á segunda nacional. Entón este ano, pois bueno, toca sufrir, de feito estamos sufrindo, non vai moi ben a cousa nos últimos partidos, pero entón, claro, non se para, non? Entón un pouco, xa digamos que as vacacións, entre comillas, as collín justo a acabar o torneo de Tailandia, que allí sí que collín, bueno, xa quedeime ali 7 días máis aproveitando, e despois outros 15 días, ou seja, que eso serían as vacacións, e agora é un pouco continuar xa prácticamente, pois non parar, porque vas enlazando unha cosa con outra, torneos tamén a nivel de estatais, torneos tamén a nivel de Galicia, coa Liga, entón é un pouco un non parar. A verdade é que non creo que, como moito igual unha semana, así que unha semana igual de descanso, pero tocará volver prácticamente inmediatamente. Alberto, pois que haxa moita sorte esta próxima semana nese Campeonato do Mundo 2022 que comeza en Granada, e a ver se podemos ver a Alberto Seoane na loita polas medallas neste Mundial, no que é o regreso despois, como decías, desa ausencia nos xogos de Tokio 2021, pois no regreso a élite mundial no Campeonato do Mundo que se celebra aquí en España. Unha forte aperta, moitísimas grazas e moi boa noite, Alberto. Moitas gracias, Toni. Se me permite simplemente a última cousa, sí. Pues, bueno, agradecer tamén un pouco os patrocinadores, non? O bueno, confianza que, bueno, a marca deportiva Joma, tamén a Fundación María José Jove, que tamén apoioume moito para poder ir ao Campeonato de Tailandia, precisamente poder estar aquí, e tamén os meus fixos que, por desgracia, tiven que acudir tanto de García Lestón, que, bueno, son os que me puxeron digamos, o que me arranxaron, ¿no?, para poder estar aquí a día de hoxe. Evidentemente, tamén merecen ser nomeados porque son fundamentais para que os deportistas, neste caso Alberto, en outros moitos casos, pois outros deportistas podan seguir adiante coa súa carreira deportiva. O dito, unha forte aperta e moitísima sorte, Alberto. Boa noite. Gracias a ti e a todos os oyentes da Radio Galega.